Moi boa noite, que tal? Un saúdo dentro dos servizos informativos da televisión local. Hoxe venres, hoxe pechamos a semana e facémolo coa actualidade desta xornada, deste venres, no que temos día 6 que contarche. Primeiro que nada que estamos a unha semana da Feira do Grelo. Debullamos, por tanto, o que vai ser esa programación da nosa feira por excelencia, a máis antiga. Imos camiño do medio século da Feira do Grelo. As Pontes apostará un ano máis por un amplo programa de actividades dirixido a revalorizar o seu ouro verde, o sabroso grelo, un produto non só símbolo do noso entroido, senón tamén da gastronomía local e dun sector como é o agrícola, fundamental para a economía do noso rural. Así, o sábado e o domingo da vindeira semana, veciños e visitantes volverán a ategar as rúas do centro urbano da man da Feira do Grelo das Pontes, unha cita que alcanza a súa edición número 45, consolidada xa no calendario de actividades do entroido galego. Con respecto ao programa que nos agarda, un dos pratos fortes da fin de semana será o habitual certame de cestas para o domingo, en o que se van repartir 1.300 euros en premios entre as mellores propostas, aínda que tamén teremos clásicos como a degustación de cocido, a música de formacións como Canabella, Trevillas, No Cómbaro ou Papo Rubio, ou a mostra de produtos artesanais e oficios na Rúa Ramón Cabanillas. A semana durante os días 13, 14 e 15 haberá tempo de desfrutar do humor co espectáculo de monólogos de Jarme Solo o venres no Lobi ou da música dos troianos de Compostela tamén no Lobi, pero xa o domingo ás 6 da tarde. Iso sí, a Feira do Grelo 2026 non vai ser só unha homenaxe ao sector primario, tamén hai lugar para a formación. Así como novidade no programa deste ano, o sábado vaise realizar un faladoiro centrado nas razas autóctonas galegas, a súa comercialización, o recente acordo Mercosur e a política agraria común para 2028, unha actividade que vai contar co respaldo da Oficina Agraria das Pontes e a Federación de Razas Autóctonas de Galicia. Precisamente tamén vencellado con este interesante faladoiro, a Federación de Razas Autóctonas de Galicia e a Asociación Boaga repetirán presenza na nosa vila cunha exposición de animais como porco celta, galiña de mos ou cabra e ovella galegas, que vai quedar ubicada na Avenida da Coruña toda a fin de semana. A semana de visitantes e curiosos terán a oportunidade de desfrutar de distintos petiscos elaborados con razas autóctonas e ideados polo cociñeiro Antonio Díaz. E así, entre boa comida, espectáculos humorísticos, música, concursos, exhibicións de artesanía e mercado de produtos tradicionais, As Pontes pasará o seu entroido. Unha cita que vai non só de disfraces e carautas, senón tamén de colocar no lugar de privilexio que lle corresponde por dereito a un dos manxares máis exquisitos da nosa terra, o grelo. Imos con outra nova licitación de obras. Falamos da Avenida de Lugo. O Concello das Pontes, en Xunta de Goberno, ven de sacar a concurso os traballos de mellora de servizos e pavimentación na Avenida de Lugo, concretamente dos números 1 e 19. O proxecto, que suporá unha inversión de 207.862 euros, vaise sufragar con cargo á Deputación da Coruña da man do Plan de Obras e Servizos Adicional de 2024 e ten un prazo de execución de 5 meses. Así, segundo se recolle no prego da obra, o obxectivo destes traballos é mellorar a rede de alumeado público, separar as redes de drenaxe e saneamento e tamén cambiar a pavimentación na beirarrúa e na calzada, xa que, igual que acontece na Avenida de Galicia, Estrada e beirarrúa van quedar na mesma cota. No que respecta á estética do vial, as súas características serán semellantes ás da Avenida de Galicia, coa pavimentación da estrada en formigón bituminoso e baldosas idénticas ás xa instaladas neste vial, coa particularidade de que se manterá o ancho da beirarrúa actual para maior comodidade dos peóns. Os traballos pecharánse coa colocación de novas zonas de aparcadoiro e mobiliario urbano máis moderno, integrado por xardineiras, bancos e papeleiras. Para a semana que ven comenzan as xornadas de portas abertas nos colexos ponteses que buscan novo alumnado para o vindeiro curso e antes de que se abra ese prazo para anotarse, fan xornadas de portas abertas. Falamos de Santa María, pero en breve tamén estaremos na Madalena. Toca xa ir preparando o curso escolar 2026-2027 e os centros educativos de infantil e primaria da nosa vila están a organizar as xornadas de portas abertas para dar a coñecer ao futuro alumnado todos os servizos e actividades que se poden atopar en cada colexio. O centro máis madrugador á hora de realizar estas tradicionais citas para amosar as súas instalacións será o Colexio de Santa María. Ali o luns que ven, entre as 4:30 e as 5 da tarde, e tamén xa o día 23, pero en xornada de mañá, de 12 a 1, as familias que así o desexen poderán visitar as diferentes aulas do centro e espazos como o xinasio ou a biblioteca. Ademais, tamén recibirá unha ampla explicación sobre a metodoloxía de ensinanza que se aplica no centro ou servizos como de almorzo, comedor ou as actividades extraescolares. Xa en marzo, o día 2, será o Colexio da Magdalena o que reciba futuros alumnos e alumnas da man dunha xornada de portas abertas que arrincará ás 5 da tarde. Os e as participantes visitarán o centro, espazos como o pabillón, o xinasio, as aulas, o comedor ou a biblioteca escolar e tamén recibirán todo tipo de información sobre o programa de estudos que se desenvolve no colexio.
Tanto en Santa María como na Madalena, as xornadas de portas abertas son de acceso libre sen necesidade de inscripción previa, xa que abonda con pasarse por calquera destes dous centros nos horarios citados. Con respecto xa á reserva de praza, entre os días 1 e 20 de marzo poderase realizar a matrícula correspondente do novo alumnado no centro escollido. E como venres, toca render contas do que foi onte unha nova xornada tamén de Xoves na Biblio, con Pablísimo e Mans. Se buscamos unha boa receita para un espectáculo infantil de éxito, abonda con coller a un especialista en narración oral, contos de toda a vida, pero con lixeiras e interesantes variacións, algo de música, monicreques e a maxia das sombras chinesas. E como resultado, temos Mans, o último espectáculo de Pablo Sánchez Pablísimo, do que onte puideron desfrutar dúcias de pequenos e pequenas grazas a unha nova convocatoria dos Xoves na Biblio. O artista multidisciplinar regresaba ao escenario da Casa do Peso, un espazo moi ben coñecido e no que xa representou traballos previos como os contos de Pablísimo ou coa Bicibai. Iso sí, nesta ocasión tocaba tirar de luvas de cores e de diferentes técnicas para ir transmitindo pequenas historias que fixeron as delicias dos nenos e nenas presentes. E cando a topou, ele non o sabía, e dixo: "Oh, que concha tan fermosa, vou a probar." "Oh, quédame perfecta." E comezou a camiñar. Caracol, col, botas, col... Ai, que marchita. "Oh, cheira pis. E cheira caca, non me gusta, fora!" E seguiu buscando. Caracol, col, bota os cornos, oh. Isto que é? Meteuse en baixo e atopou un sombreiro moi elegante. "Encántame, vou probar." Meteuse en baixo, pero quedaballe tan grande que non veía nada. Caracol, col, botas un... Ai, non me gusta, non vale para nada, fora! E como estaba tan triste e xa non sabía que facer, sabedes que fixo? Pois colleu a concha de sempre, porque era a única que llevaría, a súa concha de toda a vida, pero estaba triste, porque non conseguira o que quería. Así que se foi ali a beira do mar, a chorar, para que non o vira ninguén, porque lle daba moita vergoña, e estaba ali na praia, ollando para mar. Ai! Cando de súpeto chegou unha onda que arrastrou algo moi fermoso. Oh! E outra. Oh! E outra. Oh! O mar trouxo unha fermosa caracola. E cando o caracol ollou para a caracola, namorouse. E cando o caracola ollou para a caracol, namorouse. E colléronse polas antenas e marcharon deixando un corazonciño de baba prateada. E como son as cousas, que a caracol col quixeran por como era e non por como querían ser. E colorín colorado, este conto está namorado. Tras desta saída á Casa do Peso, Xoves na Biblio regresa xa o día 12 cunha iniciativa totalmente diferente, un obradoiro de caras, do que se vai encargar a artista multidisciplinar Silvia Rábade. A sesión, dirixida a nenos e nenas de 5 anos en diante, vaise desenvolver na propia biblioteca e consistirá en aprender dun xeito moi divertido a debuxar debuxos de facianas do máis simples, con diferentes estilos, pero que cun mínimo detalle poden dar un gran cambio. Debuxando caras arrancará a 6 da tarde e será de entrada libre previa inscripción na Biblioteca Municipal, xa que as prazas son limitadas. Sen as actividades lectivas por parte de Poupariña, a Asociación Micolóxica de As Pontes, que segue nun carácter didáctico coas súas xuntanzas. Os xeareiros e xeareiras do mundo da micoloxía teñen nova cita divulgativa para mañá sábado, grazas a un novo evento que volve encabezar a Asociación Micolóxica Poupariña. Non tocará a saída ao monte, pero si unha charla do máis interesante, en a que a entidade pontesa vai contar co investigador e naturalista italiano Fabio Mao Valeta, experto internacional no estudo de fungos e cogomelos con propiedades psicotrópicas. O tamén responsable do proxecto Filosoma, sobre a presenza de fungos psicotrópicos no Mediterráneo, precisamente abordará nesta sesión este tipo de cogomelos, os seus usos máis habituais e tamén máis descoñecidos, xunto cos seus beneficios terapéuticos ou a súa presenza na cultura ou no mundo espiritual. A Semade tamén ocupará parte da súa disertación a análise das propiedades da planta do cáñamo e incluso dará a coñecer o como se distribúen este tipo de especies pola Península Ibérica, atendendo a criterios como a climatoloxía ou a calidade do chan.
A xornada vaise desenvolver na aula polivalente da Casa do Peso, dende as 7 da tarde, e será de participación gratuita. Iso sí, con inscripción previa no enderezo electrónico pouparina.micoloxía@gmail.com, xa que as prazas son limitadas. E as Pontes e Literatura, a verdade que estamos nunha racha estupenda de presentación de libros, a libro por semana, e ademais sempre con selo pontés, aunque neste caso é chairego, e de Vilalba, pero tamén de As Pontes, que é onde vive, Benigno Durán. Dende a Biblioteca Ribera Rouco nos propoñen inaugurar a fin de semana damando unha boa lectura cunha proposta que por riba conta cun autor que reside aquí nas Pontes. Falamos de Benigno Durán, que mañá vai dar a coñecer na Biblioteca Pontesa a súa segunda novela, La sombra de la amenaza. O escritor natural de Vilalba volvía a escoller a Biblioteca Municipal como lugar para presentar ao público local a súa obra, un novo thriller no que aposta por paraxes ben coñecidas da súa Vilalba natal e cunha historia que mestura o misterio, os crimes e tamén as loitas dos protagonistas cos seus segredos máis íntimos. E que La sombra de la amenaza lévanos a unha onda de asasinatos que arrincan tras o descubrimento dun importante xacemento arqueolóxico na Terracha. Con respaldo da editorial Loto Azul, Durán regresa aos andeis das bibliotecas e librerías damando unha interesante e aditiva historia que poderemos descubrir máis polo miúdo mañá nas dependencias da biblioteca nun evento de entrada libre e que botarán dar ás 12 do mediodía. Como cada venres toca anunciar o que tenemos no cine esta fin de semana e, como sempre, estupendas propostas. Xa que a chuvia nos vai seguir acompañando durante a fin de semana, tocará apostar por plans cos que desfrutar destes 2 días de descanso pero a cuberto. De feito, unha boa película é unha opción do máis atractiva. E se por riba estamos a falar de grandes proxeccións que veñen de chegar ás mellores salas comerciais das que podemos desfrutar sen sair das Pontes, a idea é aínda máis atractiva. É que a carteleira que nos agarda para mañá e domingo na Casa do Peso é de gran nivel, comezando pola proposta das sesións adultas, porque chega unha das grandes protagonistas dos Globos de Ouro e que de seguro tamén vai colleitar varios premios na gala dos Óscar do mes que ven. Falamos de Hamnet, un filme dirixido por Chloe Zhao, baseado na novela de Maggie O'Farrell e que está protagonizado por Agnes, a esposa de Shakespeare, da que se retrata a súa vida íntima, e en especial a dor e proceso de loito que supuxo a perda do seu fillo de tan só 11 anos vítima da peste. Un suceso tráxico e traumático que sería o punto de partida dunha das obras máis recoñecidas do dramaturgo inglés. Sí, sí. ¿Cuándo nos encontraremos de nuevo las tres? El corazón de nuestros hijos late. Ellos sonríen, juegan. Pero no debemos olvidar. Mamá. Que pueden dejarnos. Mamá. Hijo mío. No vive. Deberías volver a Londres. Es el hogar de tu cabeza. Es más real para ti que cualquier otro sitio. Aún siendo yo medianamente honesto otra vez. ¿No quieres saber de qué habla? ¿El qué? La obra. ¿Qué hago ahora? Mantén el corazón abierto. Mira. Morir. Dormir. Tal vez soñar. ¿Qué es lo que ves? Jessie Buckley, Paul Mescal e Emma Watson protagonizan este drama que se proxectará mañá ás 7:30 da noite e o domingo dende as 7:30 da tarde. E non nos podíamos esquecer da proposta para os máis pequenos, neste caso cun filme ateigado de fantasía e aventuras, de facturación estadounidense e cun reparto de auténtico luxo, porque Willem Dafoe, Emily Watson e Helena Zengel protagonizan La leyenda de Oki. A historia está protagonizada por Yuri, unha nena que deberá axudar á cría dun Oki, unha especie de mono fantástico, a atopar a súa familia. Yuri deberá superar os perigos e desafíos dunha fraga escura e enfeitizada, onde habitan especies pouco amigables para poder levar a Oki cos seus. Como dicen. Yuri, ¿qué estás haciendo? Lo llevo con los suyos. ¡La han secuestrado! ¡En marcha! ¿Tienes hambre? Os harán pedazos. No son nuestras mascotas. Es mi amigo. ¡Yuri! ¡Voy a por ti! No te separes de mí.
Poderemos coñecer o desenlace desta historia mañá e domingo en sesións ás 5 da tarde. As entradas xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es, ademais na billeteira da Casa do Peso, 30 minutos denantes de cada pase. E tamén a xenda deportiva ven moi cargada esta fin de semana, porque ademais das competicións regulares, temos tamén competicións puntuais, por exemplo, en piragüismo e en cars. A actualidade deportiva da fin de semana chega co piragüismo como gran protagonista porque o Encoro da Ribeira vai acoller mañá o Campeonato Galego nas modalidades de K2 e C2. O Grupo Xuvenil de Piragüismo vai ser o encargado de organizar unha proba na que se darán cita 720 padexeiros e padexeiras de 33 clubes galegos e que dende as 10 comezarán a disputar as primeiras regatas eliminatorias, todas elas na distancia de 3.000 metros. Os veteráns serán os que inauguren a competición, xa ás 10:30 celebranse as regatas de cadetes e ás 11:30 as infantís, para as 12:30 dar paso ás eliminatorias das modalidades senior e junior. As finais destas categorías, raíñas neste caso, vanse disputar dende as 4 da tarde. Xa no circuito municipal das Pontes tamén teremos actividade mañá e domingo, coa primeira proba puntuable para o Campeonato Autonómico de Karting, en a que se superaron as 100 inscripcións entre as 9 categorías que se van disputar durante a fin de semana. De feito, esta tarde tiñan lugar os primeiros adestramentos libres e mañá poñense en xogo os primeiros trofeos coa categoría pre-rookie coas primeiras mangas puntuables dende as 2:15. A entrega de premios desta primeira xornada vai ter lugar ás 3:15, para que xa a tarde o circuito quede libre e que o resto de categorías realicen os seus adestramentos. Xa o domingo poránse en xogo os títulos das categorías principais, iso sí, dende as 12:10. A segunda tanda de carreiras puntuables está prevista para 1:30 e neste caso ás 3:30 teremos a entrega de trofeos. Xa en fútbol sala, o Esteo xoga na Fraga, mañá ante o vicecolista, o Laviana Asturiano. O partido é ás 6:15 e ten como precedente a victoria pontesa na primeira volta por un rotundo 3:8. O equipo B xoga mañá ás 8 na Coruña, co Barciudad, e os cadetes o domingo ás 7 na cancha do Narón Futsal. Tamén o domingo en Narón, pero co Freixo xogan os infantís á 1 da tarde e o domingo ás 11:30 os alevíns viaxan a Narón, neste caso tamén para medirse o Narón Freixo. Os alevíns B desplázanse mañá a Ponte de Ome ás 5:30 e os benxamíns teñen derbi ante o Lagospor mañá ás 5 en Montecaxado. Seguimos co Lagospor, co equipo masculino, que xoga mañá ás 8 co Estrada, mentras que as rapazas reciben ás 4 o Cidade das Burgas. Xa pola mañá, o alevín feminino xogará co Burela dende as 12:30. E o domingo, ás 10:30, teremos o equipo cadete ante o Burela e ás 12 o cadete masculino contra o Piringalla á 1:15. Despois, os alevíns B xogan co Santa María e ás 4 os A, neste caso, co Piringalla. E en Fene teremos os prebenxamíns A ás 11 e os benxamíns B ás 12, os dous contra a unidade de Fene. Para as 5:20 queda un encontro entre os infantís e o Meigallos e ás 7:10 os infantís co Parrulo. Pechan a axenda o cadete B Santa Mariña ás 8:15 da tarde. E do fútbol sala ao fútbol campo, coa axenda do CD As Pontes que arrinca co primeiro equipo que xoga este domingo ás 4 nos campos da Torre ante o Orillamar. Tamén pasado mañá xogan as rapazas dende as 6, pero na casa ante o Cambre, mentres que o equipo de veteráns recibe mañá ás 7:30 o Uxes. Na categoría xuvenil, os A xogaron esta tarde Mugardos e os B tamén adiantaron a hoxe o seu partido co Eume. Os cadetes xogan mañá os A ás 4 co Cedeira e os B ás 6:15 ante o Maniños. En infantís, os rapaces mediránse mañá en Ponte de Eume co Eume ás 11:30 e as rapazas ás 12 no seu campo co Batallador. E xa en Alevíns temos saída para os A que xogan mañá ás 10:30 ante o Portuarios, na mentras que os B xogaron esta tarde diante do Caranza. Na categoría Benxamín, esta tarde tiñamos o encontro dos B ante o Maniños e para mañá ás 11:30 queda o choque entre os A e o Narón Freixo. Rematamos repaso fútbol cos prebenxamíns. Esta tarde xogan os A ante o Val e os B reciben mañá no Poboado a 1:20 o Clube de Campo. En rugby, o Fendetesta segue na busca da primeira victoria da tempada e visita o CR Ralín. Vai ser mañá ás 6:15, xogan no Cortizo perante un rival que xa gañara na ida nas Pontes, aínda que cun choque definido pola mínima. En hockey e patins, o Hockey Club As Pontes recibe mañá na Magdalena o Dominicos dende as 11:30. Foi todo por hoxe, ata aquí chegamos. Foi todo tamén por esta semana, porque estamos a venres. Volvemos o vindeiro luns. Teñan boa fin de semana, bo descanso e boa noite.